Bueno, non todo o mundo ten a sorte de que Otero Pedrallo presente a un conferenciante. Así que infinitas gracias, Patricia, por esta presentación, pola evocación que faz, bueno, das palabras de Otero Pedrallo. Como eu solicitei dos organizadores deste acto 4 horas para a miña conferencia, pero eles tiránicamente non me concederon ese horario, creo que teño unha hora ou cousa así, e vou ver se nunha hora son capaz de comprimir unha especie de guión que é o terceiro que fago nos últimos días deste mes de setembro. Onte aínda estaba facendo o guión a eso da 1:30 ou das 2 da noite, porque sabía que o guión previo que tiña, bueno, podía resultar excesivamente longo, e non só para os organizadores, claro, sino para o público en xeral. A min gustaríame agradecer a presenza, evidentemente, de todos, pero dun xeito particular a persoas que foron alumnos ou alumnas en Lugo nos anos 61, 62, 64, 66, e que máis ou menos viven nesta comarca e viñeron a verme. Algúns veñen un pouco máis lonxe, como María Rosa Fernández de Ribadeo, e outros amigos como Carmen García Rodeja, etcétera, etcétera, etcétera. Bueno, que estou moi agradecido. Agora o que teño é que estar á altura da presentación e á altura do público. Eso é imposible, pero eu procurarei non quedar mal. Pero as miñas forzas, como as de todo o mundo, son limitadas. Eu vou falar do epistolario entre Luís Seoane e Francisco Fernández del Riego, como se anuncia no programa oficial destas xornadas. Das a circunstancia de que vou falar dun tema que inevitablemente, nalgúns aspectos, é un tema que foi tocado en 3 das disertacións que houbo esta mañán, na de Pablo García Martínez, na de Uxío Breogán e na última das 3, que foi a de Ramón Villares. Forzosamente, eles, da súa óptica, tiñan que entrar nun territorio en que, sin sabelo, forzosamente ian entrar tamén en eidos que eu forzosamente teño que transitar. Pero creo que vou dicir esencialmente o que pensaba dicir, pese a que oín cunha extraordinaria atención e, sobre todo, oín o que creo o que é unha homenaxe aos audífonos que teño aquí, e poucas veces teño oído unha disertación con tanta nitidez como as 3 desta mañán. Supoño que estaba moi interesado nelas, aprendín moito delas, e cando faga o texto escrito para publicar no Boletín da Real Academia Galega, que vai ter, Víctor vai ter preparando algo así como 90 ou 100 folios, porque hai moitas citas, hai cartas que, aínda citadas fragmentariamente, son moitas as que eu vou tratar de ter en conta. Antes de entrar de cheo no tema da miña disertación, quixera facerlles, a modo de adianto, unha pequena observación, quizáis máis de unha. De feito, cando eu escribo sobre o epistolario Seoane del Riego, eu sei que estou transitando por un territorio que ten unha importancia extraordinaria, ia decir, na historia da cultura galega, e eu diría que na historia da cultura universal. E agora, señora secretaria da Fundación Otero Pedrallo, estoume acordando dunha carta sobre a que escribín un pequeno comentario, dunha carta de Otero Pedrallo que lle escribe a del Riego dicindo: Deus sorrí e ama. Otero Pedrallo non fai retórica, Otero Pedrallo é
é crente, Otero Pedrallo é un fervoroso católico, Otero Pedrallo é religioso, e Otero Pedrallo leva unha gran alegría porque Del Riego acaba de comunicarlle que por fin o Ministerio autorizou a edición da conferencia en galego de Heidegger da esencia da verdade, pero autorizou no 56, cando desde había 4 anos aproximadamente Galaxia estaba loitando para que se autorizara esa publicación. O providencialista Otero Pedrallo, que cree ademais que Galicia é imorredoira, utilizando un vocábulo del, é polo que de pronto ten esta efusión verbal: Deus sorrí e ama. Pero nunha carta pouco anterior dixera: o que nós estamos facendo agora en Galicia, sobre todo con vostedes, estes mozos novos. Del Riego tería 50 anos ou 55, García Sabel algo máis, Piñeiro aproximadamente os mismos de Del Riego, etc. Pero el chamalles mozos ou mozos novos. É algo que nunca se fixo na historia de Galicia. E eu estou plenamente de acordo. Eu non coincido, nin moito menos, co ideario, nin co religioso, nin co político de Otero Pedrallo. Non coincido en partes importantes co ideario de ningún dos grandes protagonistas de Galaxia, pero iso non me permite ser sectario ante o fenómeno cultural Galaxia, porque das a circunstancia, señoras e señores, que eu son, de todos os que participan nestas xornadas, a persoa máis importante. Non son nin o máis intelixente, nin o máis erudito, nin o máis culto, nin o máis douto, nin o máis versado, nin o que escriba mellor, nin o que fala mellor. Pero eu no ano 51 xa colaboraba en Galaxia. No ano 51 estaba en cuarto de carreira, que era o segundo da especialidade de filoloxía románica. Algo sabía de lingüística, algo sabía do galego diacrónico, etc., etc., e discutía no ano 51 con quen máis sabía destas cousas, que era Del Riego na súa casa do doutor Cadaval, que, bueno, que sempre que paso por ali a recordo, e era daquela o único conmigo naquela xuntanza en que estaban Cesario Saco, que tiña un talento gramatical grande, Piñeiro, etc., etc. Era o único que sabía que as jarchas mozárabes, que temáticamente son como as cantigas de Amigo, acababan de ser descubertas por un tal Stern no ano 1948. E tivemos un debate furibundo, porque Del Riego era apaixonado e eu tiña 20 anos, e polo tanto eu tamén tiña un certo dereito a utilizar a miña paixón verbal. Del Riego, dos 5 esteos da editorial Galaxia, ten unha característica que non ten ninguén. Os 5 esteos son Ramón Otero Pedrallo, Fermín Penzol, Ramón Piñeiro, Xaime Isla e Del Riego. E hai un artigo meu que anda por aí e que algunha persoa ten citado: non esquezan, porque a historia hai que escribila desde a materialidade dos feitos. Os 5 non teñen fillos, polo tanto poden dedicarse á empresa de Galaxia, o compromiso con Galicia, que aparentemente é un compromiso cultural, pero que ten unha dimensión política inevitable e inequívoca na concepción deles, cousa que saben moi ben as autoridades de Madrid. Por esas autoridades de Madrid, xa no ano 51, o primeiro ano de Galaxia, fundada no 50, os primeiros libros son do ano 51, xa prohíben concretamente a chamada serie ou colección Grial. Dos 5 esteos, Del Riego quizáis non é o que ten máis formación filosófica, aí está Ramón Piñeiro, non é o que ten máis formación religiosa e un compromiso desde a dimensión religiosa coa causa de Galicia. Ese papel tenno Xaime Isla. Evidentemente non ten a cultura oceánica, verdadeiramente oceánica, de Otero Pedrallo. Non ten o sentido bibliofílico de quen fixo bibliofilia e patriotismo que se chamou Fermín Penzol.
pero el que ten unha gran cultura, cultura galega, cultura hispánica, cultura de lector de textos, sobre todo franceses, aínda que algúns os leeran en castelán. Del Riego, si me permiten nunha expresión moi sintética, é o máis mundano de todos. Esta mañán o señor Villares, que estará por aquí, o señor Villares citou un texto de 4 ou 5 palabras en que di: eu estou máis ou menos, a miña traducción, traductore, traditore, estou atafegado de tanto traballo, eu necesitaba unha secretaria. A poder ser que non sexa fea, evidentemente non sabe en que silveiral se meteu. Hoxe saería lapidado de aquí se dixese iso. Pero isto proba que é o tipo máis mundano. É o máis mundano vitalmente, políticamente. Non é extraño que el sexa quen primeiro, na época clandestina, se afilía a un partido de esquerdas, que é o PSG, que anos despois vai ser un partido moi nacionalista e marxista, sobre todo cando está da man de Beiras. Non era inicialmente, ni moito menos, marxista, ningún de eles o era, pero quen podía, e esta mañán falouse moito diso, quen podía dialogar cos comunistas, entre aspas, o único que podía dialogar non era o conceptual Piñeiro, non era o ortodoxo Xaime Isla, non era o providencialista Otero Pedrallo, non era quen estaba na súa bibliofilia, Fermín Penzol, era só Del Riego. Del Riego ten epistolarios extraordinarios, non porque sexa o mellor epistológrafo, eu creo que un gran epistológrafo é Ramón Piñeiro, outro gran epistológrafo é Ramón Otero Pedrallo, pero resulta que no epistolario que hoxe nos convoca aquí é o epistolario entre dúas persoas que se queren, dúas persoas que foron na República irmáns, no sentido de camaradas que ten na terminoloxía do Partido Galeguista, e que son ademais efusivos, e que por si fose pouco as súas conexións son máis importantes que as que pode haber entre calquera deles e outro galeguista, porque os dous estudaron, aínda que en cursos distintos, na Facultade de Dereito. Pois ben, este é o home, un dos homes que hoxe nos convoca aquí. Por si fose pouco, Del Riego tiña un talento que non tiña Xaime Isla, nin Penzol, nin Otero Pedrallo, nin Piñeiro. Era home organizador, tiña a obsesión da organización precisa e meticulosa. Polo tanto, puxo o seu talento práctico, o seu talento organizativo, puxo ao servicio da causa de Galaxia, unha causa que hai que entendela como unha proeza intelectual e ao mesmo tempo política. Non esquezamos, porque senón non tería sentido casi nada do que aquí se dixo esta mañán e, desde logo, o que eu poida decir esta tarde. Partimos de que naquele ermo que eu coñecín moi ben, eu en outubro do ano 48 atopeime con o Xío Novoneira como alumnos os dous da facultade de primeiro curso da Facultade de Filosofía e Letras. Logo souben un mes ou dous despois que el ia un pouco de ointe porque non aprobara a reválida e, polo tanto, non podía matricularse nin por oficial nin por libre, pero podía asistir ás clases e Novoneira asistía ás de literatura, ás de arte, quizáis non ás de grego, ás de latín, aquelas un pouco máis técnicas, a esas non asistía. Deixou de asistir pronto e dedicouse a leer centos de horas na Biblioteca Nacional poetas estranxeiros traducidos ao catalán. Aquí empeza a gran formación literaria, sobre todo poética de Novoneira. Eu encontrome con Novoneira, e cando me di que é galego, e eu lle digo que tamén son galego, os dous falamos en castelán, que non tiña sentido. Aínda se escriben en castelán, Del Riego e Sebane. En castelán falaba Carballo Calero onta noite,
coa súa muller e coas súas 3 fillas. En castelán falaba con dona Eladia, a súa nai, en Trasalba, na aldea de Trasalba, rodeada de xornaleiros galegofalantes. Otero Pedrallo falaba en castelán. En castelán falaba o señor del Riego con Evelina, que era dunha aldea do Barco de Valdeorras, non era de Segovia, nin de Burgos. Por tanto, cuidado co problema do idioma. E dito isto, sin esquecer que o telón de fondo é sempre a proeza intelectual de Galaxia. Iso é unha auténtica maravilla. E esa proeza levas adiante porque hai 25, 30, pouco máis, de persoas comprometidas con Galaxia, pero sobre todo 5 delas, o que eu chamo 5 esteos, porque non me gusta dicir pilar, que é un castelanismo, 5 pilares, non, 5 esteos. Son os 5 esteos. Os 5 esteos que se dá a circunstancia de que non teñen fillos. Cousa moi importante na política. E vou falar dun epistolario que a min suscitoume este título, o epistolario entre Francisco Fernández del Riego e Luis Seoane, diálogo entre o exilio interior e o exilio exterior. Me parece que ven mínimamente trabucado no programa oficial, pero bueno, é así. Quen representa o exilio interior é del Riego e quen representa o exterior é Seoane. Son 290 cartas, máis 9 anexos, cartas de outras persoas, entre elas algúns dos saúdos de que falaba Villares esta mañán. A primeira é de del Riego, do 10 de maio do ano 46, e a última é de Seoane, do 2 de marzo de 1979. Un mes e 2 días despois, Seoane morre. Por lo tanto, se hai unha carta testamentaria, non sei con outros correspondentes, esta é a verdadeira carta testamentaria. Agás as cartas dos 2-3 últimos anos, sobre todo as de del Riego, non tanto as de Seoane, todas están en castelán, menos unha, extrañamente. Pero isto é unha cuestión que necesitaba outras xornadas como estas para falar do problema do idioma nos defensores do idioma, porque aínda segue a ter razón tristemente a Pardo Bazán cando falaba de Rosalía, de Curros, de Pondal, de Lamas, etc. E dice: lo escriben los que non lo hablan. Murguía non o falaba, Tetamanci non o falaba, Carrealdau non o falaba, e moitos dos que estaban tratando de que existise unha literatura galega con características modernas, etc., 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 moitos na súa familia non falaban. E as cartas de del Riego e de Seoane están no seu idioma familiar e no seu idioma social, non no seu idioma político. Pero, xa digo, faremos en Lourenzá outras xornadas sobre o idioma de del Riego e os seus contemporáneos. Para aqueles que teñan auténtico interese por estes temas, bueno, algunhas das cousas que vou dicir están ditas en 3 libros meus. Un libro que foi citado aquí esta mañán, un libro sobre Luis Seoane, hai un libro sobre Luis Piñeiro, Ramón Piñeiro, hai un libro que se titula A batalla de Montevideo, que parece o título dun cantar de xesta, pero que ten un subtítulo que é Os agravios lingüísticos contra o idioma galego, denunciados na UNESCO na Asamblea de novembro-decembro do ano 1954, que, por certo, querido Ramón Villares, é un capítulo moi importante da relación entre o galeguismo do interior e o galeguismo do exterior, porque o texto da denuncia escribeu en castelán Piñeiro, pero ali traduce o seu galego un pouquiño estrafalario Rodolfo Prada, e traduce no logo o inglés e o francés, non o castelán, e o que presentan na Asamblea de Montevideo a Joaquín Rebuiz Jiménez, xefe da delegación española, a Fraga Iribarne,
nun descanso dunha sesión importante, os galeguistas máis activistas de Buenos Aires e de Montevideo, é esta denuncia que os delegados leen ou en castelán, ou en galego, ou en inglés, ou en francés, pero non ten estatus de idioma oficial desta protesta o castelán. Isto vai nun folletiño aparte. No folletiño troncal, no central, van o galego de Rodolfo Prada, non o castelán de Ramón Piñeiro, vai tamén, naturalmente, o inglés e o francés. Foi del Riego no ano 54 quen levou o texto de Piñeiro e entregoullo non aos comunistas de Agüea, aínda que Seoane apoiará moito esta protesta, esta operación, entregoullo aos outros, os que están máis na liña de Galaxia, os que están con Rodolfo Prada ou que están con Manuel Puente. E, de feito, quen traduce a un galego ás veces un pouquiño pintoresco, pero cheo de boa fe e de boa intención, é Rodolfo Prada. De todo isto, coas citas pertinentes, teremos ocasión de ler cando se publique a fins de ano o boletín da Real Academia Galega. Pero, cando empeza a relación epistolar entre Luís Seoane e del Riego? En primeiro lugar, compre que saiban aqueles que non teñan moita familiaridade con este tema, que del Riego e Seoane eran uña e carne entre o 32 e o 36, os anos ilusionantes da República. Os dous eran amigos, os dous eran irmáns, dito coa terminoloxía do Partido Galeguista, os dous eran de temperamento efusivo, os dous estudaran na mesma facultade e terían logo a mesma profesión, os dous serían abogados, aínda que pouco tempo, e realmente, e os dous estiveron en casi todas as actividades que teñen que ver ou co galeguismo ou co republicanismo en xeral. Penso agora nunha actividade moi importante, a recepción que lle fan estas persoas, entre elas Seoane del Riego, a García Lorca, cando ven por segunda vez a Santiago no ano 1932, e toca no piano do Hotel Compostela unhas cantigas de Martín Codas, e alguén recita un poema de Martín Codas, e Lorca manifesta non coñecer ben o significado de certas palabras, entón danlle ese significado e apuntaba nunha libretiña palabras para min escritas por del Riego. En todo isto están eles. E de súpeto, no 36 prodúcese o golpe militar e estes dous irmáns, estes dous camaradas, estes dous amigos, estes dous cómplices, estes dous camaradas tamén no temperamento efusivo, estes dúas persoas cos mesmos, exactamente os mesmos compromisos culturais e políticos, non teñen relación, xa non digo persoal, non teñen relación epistolar, porque eu creo que hai que poñer o foco no feito de que a primeira carta deste epistolario é do 10 de maio de 1946. É carta de Francisco Fernández del Riego a Luís Seoane. Pero que carta é? É unha carta en que, por exemplo, lle explica por que 10 anos de silencio. Non. É esta carta de 10 liñas que convén que a xente escoite. Mi querido amigo, cartas en castelán. Aunque hace algún tiempo que perdí el contacto personal contigo, no por ello dejé de tener frecuentes noticias tuyas. Ahora te escribo con un objetivo concreto. Se trata de lo siguiente. Con esta misma fecha envío por correo aéreo a la Federación de Sociedades Gallegas un trabajo para el certamen literario de octubre, según las condiciones que señalaron por medio de la prensa. El trabajo, titulado Cos ollos do noso espírito, es una colección de breves ensayos literarios. Te agradecería, pues, que si te es factible,
enterarte de si ha llegado a poder de la entidad que organiza el concurso, me lo comuniques para mi tranquilidad. Nada más por hoy, afectuosos saludos a todos esos amigos y tú recibe el cordial abrazo de siempre de Fernández del Riego. Eu supoño que non lle gustou esta carta a Seoane, eu coñecín moito a Seoane, pero recapacitou. A carta tardou 7 ou 8 meses en chegar, porque foi un enderezo que xa non era o enderezo que tiña, e chega 6 ou 7 meses despois. E polo que fose, Seoane tarda 3 ou 4 meses máis en contestar. A resposta de Seoane é 7 veces maior en extensión. E na resposta di cousas que paga a pena oír, polo menos este breve fragmento. Tu carta, porque a carta de Del Riego é unha carta de negocios literarios da súa persoa. Quere saber se chegou un libro, máis ben quere que Seoane, que ten boa relación coa Federación de Sociedades Gallegas, que é esquerdista, faga algunha xestión, e polo feito de facer unha xestión, de alguna maneira parece que se está solidarizando co autor do texto aínda non premiado. Este vai ser o primeiro libro, publicado logo no ano 49, Os ollos do noso espírito, de Del Riego. Pero a carta é unha carta de negocios literarios. Eu realmente non sei se contestaría esta carta. Eu quizáis non teño a grandeza de Luis Seoane. Como non teño a grandeza de Luis Seoane, é probable que eu non contestara esta carta, ou que tardara en contestala, que é o que lle pasou a Seoane, que en todo caso non deixa de decir: tu carta constituyó un pequeño acontecimiento cuando la tuve en mis manos, y a pesar de que te referías concretamente al envío de una obra tuya, a pesar de, ella fue leída por todos nosotros. ¿Quién son nosotros? Nosotros somos os exiliados, os emigrantes, os que temos emigrantes ou exiliados compromiso coa cultura galega, moitos de nós, quizáis non todos, que fomos coñecidos ou amigos teus, etc., etc. La carta fue leída por todos nosotros porque era algo así como la seguridad de nuestra amistad y ello nos causó a todos una gran alegría. Quisiera que esta correspondencia se continuase entre nosotros. Tomou boa nota e a partir de aí hai meses en que hai 2 ou 3 cartas porque son moitas as cartas que se cruzaron Seoane e Del Riego. Cabe preguntarse, diríxome sobre todo aos historiadores que falaron esta mañán, por que tarda tanto en comunicarse con Seoane? Porque eu creo que paga a pena facer esta pregunta. Que ten Seoane, se é que algo ten, que suscitaba unha certa dúbida nalguén que está no galeguismo do interior? Eu deixo esta pregunta porque se vai ir contestando pouco a pouco ao longo da miña disertación. Porque a todo isto, Del Riego era precisamente quen no Partido Galeguista reconstituído levaba as relacións exteriores, polo tanto a persoa axeitada, a idónea, para poñerse en contacto con quen, en definitiva, tiña o mesmo carné que el, o carné do Partido Galeguista, que era o único carné que tivo político na súa vida, como dirá a Piñeiro anos despois Luis Seoane. Algo pasaba. Que pasaba? Bueno, pasaba que Del Riego estivo facendo nos anos previos a esta carta política tamén epistolarmente, porque escribía cartas a Benchosei, escribía cartas a Penzol, escribía cartas a Piñeiro, que están facendo política en Madrid ou donde sexa, ou en París, cando Piñeiro vai coa misión que aquí se comentou esta mañán, e que escribe, hai que supoñer tamén, cartas
a galeguistas de América, pero non a Luís Seoane. Dito isto, temos que poñer o foco, pero con moita insistencia, nalgo que esta mañán parece que andou pairando por encima de nós, pero creo que non se explicitou debidamente, sobre todo para os non iniciados nesta temática. Que pasa no ano 43, e non digamos no 44, no 45, para que o Partido Galeguista, que desde o ano 36 non existe na práctica casi non existía o partido máis importante que había na República, que era o Partido Socialista. Na práctica existía o Partido Comunista. Pois ben, algo acaba de suceder, xa falei con o Xío Breogán, que me estará oindo, e o Xío Breogán falaba da xuntanza de Coruxo no verán do ano 45, pero todos os que teñen falado destes primeiros pasos da reconstitución do Partido Galeguista, un pouco antes da finalización da Segunda Guerra Mundial, falan de que a primeira xuntanza, que ten xa un carácter verdadeiramente formal, e que o partido queda máis ou menos reconstituído, foi no verán do ano 43, nun sitio moi significativo, na Casa de Del Riego, porque o Coruxo é a Casa de Del Riego. De aí sai como secretario xeral, quen xa o era, Gómez Román, como secretario político Ramón Piñeiro, e como secretario de propaganda e de relacións exteriores Del Riego. Ben, e dasa circunstancia que un ano e algo despois, o galeguismo de Buenos Aires, o galeguismo máis potente que hai no exterior, crea, da man de Castelao, naturalmente, e da Minerva de Castelao, crea o Consello de Galiza. E a pregunta que se hai que facer, que pasou para que se un partido que non existiu políticamente na clandestinidade, de súpeto se responsabilice na dictadura franquista, co dura que era, co feito de que están dispostos a enfrontarse a esa dictadura. Evidentemente, ten que haber unha esperanza moi grande, que non a había no 40, no 41, no 42, porque se entendía que Hitler, que o nazismo era invencible. E, en efecto, antes do 2 de febreiro de 1943, Hitler ocupou unha gran parte de Europa. Está a punto de entrar en Leningrado por un lado, en Moscova por outro, e vai camiño de apoderarse de Ucrania e chegar ás minas de petróleo do Cáucaso, que era o sur da Unión Soviética. Pero que pasou? Pasou o que pasou o 2 de febreiro do ano 43, a vitoria de Stalingrado. E 5 ou 6 semanas despois, a batalla de Kursk, que é a batalla de carros de combate máis grande que se ten dado na historia da humanidade. Decenas de miles de tanques e de outros carros de combate. Polo tanto, eu que daquela xa non tiña 8, nin 9, nin 10, nin 11, nin 12 anos, percibín perfectamente o que estaba pasando. O propio Franco toma medidas. Xa non se saúda no nodo en plan falanxista. Non hai que levantarse no cine a facer eso que eu facía de pequeno. Hai que eliminar parte da retórica fascista. Porque xa saben que os aliados van gañar a guerra, pero van gañar a guerra despois das dúas batallas protagonizadas polo exército soviético. E digo todo isto porque está farto un de oír que parece ser que estas esperanzas chegaron aos clandestinos que estaban no interior
de Galicia e de outras partes de España desde a batalla de Normandía. Non, Normandía é xuño do ano 44. O 2 de febreiro de 1943 é un ano e medio antes. Polo tanto, todo o feito de que se reconstitúa o Partido Galeguista é porque existe a esperanza certa de que Franco, dentro dun ano, de ano e medio, como así foi, pode ser derrocado. Si gañan as potencias aliadas, evidentemente o contexto no que queda Franco vai ser moi desfavorable para el e fará falta un empurrón desde dentro. E aquí é onde teñen que estar os partidos que deixaran de actuar como tales desde o ano 39 ou desde o ano 36. Aquí está o Partido Galeguista, sabendo que se expoñen. Piñeiro vai estar 3 anos na cadea, e vai estar tamén Cesario Sacco e Camilo Sacco, que caen na mesma redada de Madrid do ano 46. Por lo tanto, as cousas hai que entendelas así. Por que Castelao funda o Consello de Galicia non no ano 42 ou no ano 41? Non, funda no ano 44, despois da reconstitución do Partido Galeguista en Coruxo. E funda porque sabe que a vitoria dos aliados está cantada. Está cantada porque xa non só hai Stalingrado e Kursk, senón que hai Normandía e antes o desembarco en Sicilia. Que fan en Buenos Aires os grupos galegos? En Buenos Aires, nestes anos, 43, 44, 45, 46, 50, 50 e algo, hai dous grupos. Hai o grupo que toma café no centro orensano, así se chamaba, e donde Castelao e os seus crearon a Irmandade Galega, que é, dito dunha maneira moi pouco matizada, algo así como o Partido Galeguista na Argentina, a Irmandade Galega, e ali reúnese Castelao con Xosé Benito Abraira, con Moisés da Presa, con Rodolfo Prada, con Bieito Cupeiro, etc. E ali toman café. Castelao toma café con esta xente. Habería que preguntarse. Castelao aprendeu moito desta xente, aínda que Rodolfo Prada creo que tiña moi bo sentido político. Aprendeu algo intelectualmente, algo artísticamente, algo literariamente. Non, de quen podía aprender é do outro grupo. Pero o outro grupo non tomaba café. É moi importante tomar café nunha época en que os cafés son moi importantes na historia política e da cultura. Donde tomaba café o outro grupo? No Café Tortoni. O Café Tortoni era o dos exiliados republicanos españois, evidentemente tamén dos galegos. A ese café van entre os galegos Seoane, Antonio Baltar, José Otero Espasandín, Colmeiro, Rafael Dieste e unha muller, só unha muller, Carmen Muñoz Manzano, e con frecuencia van siareiros extragalegos, Rafael Alberti e Francisco Ayala. Castelao creo que debeceu anos e anos por ir ao Tortoni, pero Castelao estaba un pouco secuestrado. Castelao chega no ano 40 a Buenos Aires e estes amigos mercanlle un piso. Un queda hipotecado, porque fai falta ter unha grandeza moi grande, se me permite a expresión. Fai falta ter a grandeza que tivo Federico Engels con Marx. Engels, que era un tipo de moito talento, decatouse axiña que o xenio era Marx. E dixolle a Marx: ti vas para a biblioteca, para o British Museum, estudias, lees, copias, traduces, etcétera, etcétera, etcétera. Ti eres o xenio creador. E aquí está a miña fortuna, a dos meus pais, ao servicio teu e ao servicio da túa causa, que é a miña causa.
Fai falta ter unha grandeza, pero a Braira tiña esa grandeza, incluso o mesmo Prada, é dicir, en que soedade vive, está por escribir non a biografía, que está moi ben escrita por Miguel Anxo Seixas Seoane, pero sí a novela. Ainda que hai unha novela de Rei que é bastante boa, pero ainda está por escribir a novela do drama e da soedade dun home que está vivindo nun piso que lle pagaron os amigos. Como se vai desprender daqueles amigos e se vai ir cos comunistas? Eso tivo que ser un drama enorme. Estou seguro que Castelao evidentemente non está cos comunistas, pero tamén Castelao sabía que ali non había ningún comunista. Ali só había de vez en cando un comunista que era un verso libre, Lorenzo Varela. Moitas veces citas a Lorenzo Varela como comunista. Foi do Partido Comunista na Guerra Civil, foi comisario político. Pero despois, a vida de Lorenzo Varela, desde que ven ao exilio, está un ano en México aproximadamente, chega a Argentina, moi pronto a vida de Lorenzo Varela, vouno decir mitolóxicamente para que se me entenda mellor, está gobernada por Baco e por Venus. Evidentemente non cabe no Partido Comunista. Tanto que cando Santiago Álvarez vai no ano 60 e tantos ali a ver os comunistas dispersos ou que foran comunistas na Guerra Civil, atópase con que Lorenzo Varela era un verso libre, un verso solto, e seguiu sendo un verso solto. Polo tanto, no Tortoni non hai ningún comunista. O que pasa é que non hai anticomunistas, mentras que os que toman café no Orensano son todos anticomunistas. Por que non son anticomunistas os do Café Tortoni? Por dúas cousas que gravitaron sobre todos os republicanos daquela época. Estaban agradecidos á axuda á Unión Soviética na Guerra Civil, estaban agradecidos a Stalingrado, que Stalingrado demostrou que Hitler era vencible. Por outra parte, aínda non se coñecían por eles, o propio Castelao estuvo no ano 38 na Unión Soviética e non tivo información sobre as purgas stalinistas. Pero as purgas stalinistas van ser desveladas no ano 56 no famoso Congreso do PQS, en que se denuncian non só os errores, senón os errores do stalinismo, cousa que non ten feito ningún partido. Fixérono tarde, porque os dirixentes comunistas posteriores non imitaron a Stalin, pero non sempre o melloraron. Entre os que van ao Café Tortoni, que hora é? Que falta? 10 minutos. Entre os que van ao Café Tortoni está Otero Espasandín. Eu recoméndolles aos historiadores aquí presentes e aos ausentes, se chega a noticia, que lean un libro do ano 47 publicado en Atlántida por Otero Espasandín que se chama En el tablero internacional, especialmente o último capítulo sobre a Unión Soviética, e verán o pensamento de alguén que é republicano, que é esquerdista, noutros capítulos vese que é galeguista, e que en todo caso trata de ser comprensivo con algunhas das deficiencias do comunismo, pero decátase que hai que contar co comunismo nese momento. Paga a pena, señores e señoras que traballan na historia contemporánea, ler ese libro de Otero Espasandín, que é un libro tan pouco pro-norteamericano que non sei como deixaron entrar nos Estados Unidos, que foi o momento en que ele se foi para ali. No Congreso da Emigración, de que aquí se falou bastante tempo, o Congreso de Emigración pareceu, aquí tamén se dixo, un disparate a Seoane, un disparate. Entre os disparates, nalgúna das sesións, díxose que había que declarar públicamente traidores a Galicia, a Valle Inclán e a Emilia Pardo Bazán. E un berrou abaixo o cancioneiro da Vaticana. Que quería decir? Non tiña nada que ver
non tiña nada contra os autores das cantigas de Amigo, pero quería decir que non había que poñer o acento na literatura, que había que poñer o acento na economía, na socioloxía, etc., etc., etc. Ben, o que pasa que os do Congreso da Emigración no fondo teñen contactos con Piñeiro e coa xente do interior. Queixase Seoane dicindo que son confidentes vuestros e a nosotros non nos atienden. A partir de agora tendremos que retirarnos como locos e leprosos porque esta gente non nos hace caso. A UEA é a Asociación Gallega, así, de universitarios, escritores e artistas, fundada un mes antes da celebración do Congreso de Emigración, porque Seoane e os seus, decatándose de que o Congreso de Emigración ía, e non temos tempo de discutir por qué, por vieiros extraños, din, nós temos que organizarnos, e vos tamén, dille a del Riego. E, en efecto, organízanse tanto que crean a UEA antes da celebración, que foi en xullo dese ano. E a UEA foi creada o 22 de xullo de 1956. Na UEA están Antonio Baltar, e hoxe leuse aquí un informe que eu creo que é de Piñeiro e que a min me pasou unha fotocopia incompleta Carlos Casares uns anos antes de morrer. Agora me parece que está publicado un pouco menos incompletamente polo que me dixo Pablo García Martínez. En todo caso, este informe publiquei no ano 9 no meu libro sobre Ramón Piñeiro. Pero paga a pena que escoiten a prosa de Piñeiro. Non hai outro que escriba así naquel momento. Con visión política oportunista, os comunistas percibiron claramente este estado de cousas, aproveitaron o descontento producido polo modo e oportunidade en que tivo lugar o Congreso de Emigración Galega e crearon un instrumento de acción destinado a servir de base para desmontar o tinglado galeguista galaico-argentino. Ese instrumento de acción de apariencia inofensiva, no que os comunistas son mestres experimentados, chamase a UEA. Inmediatamente o presidente desta entidade, Antonio Baltar, profesor auxiliar de medicina no 36, destituído como del Riego, un comunista fanático, non era do Partido Comunista, disfrazado de home cortés e razoável, como conviña talmente para ese cargo, trasladouse a Galicia. Na máis chegar aquí, conectou instantaneamente cos máis fanáticos sovietistas do país, os tres pintores, Isá Díaz Pardo, Manuel Combreiro e Maside. Fai falta ser fanático anticomunista para tildar de fanáticos comunistas a estes tres cidadáns. Non son anticomunistas, e pouco máis, e pouco máis, e pouco máis. E digue, o oftalmólogo Leixaprén, que eu sei moi ben quen é, Antón Beiras García, que, por certo, o oftalmólogo este foi do Partido Comunista entre os 60, a partir do 62, ou así, no ano 57, data do informe, non era do Partido Comunista. E logo, algo que realmente Piñeiro non o pensou, dice, os primeiros intentos foron, é o ano 57, para lle buscar xeito o emplazamento de Dieste, Rafael Dieste, en Galicia. Polo de agora non conqueriu resolver as dificultades que o problema ten, para que Dieste adoutrinase a xente nova en Galicia. Dieste ven no ano 61 ou 62, a súa muller Carmen Muñoz Monzano, inspectora, que reingresa no corpo xa nese momento, e Dieste, que ten extraordinarias virtudes que eu non vou aquí sinalar, pero tiña unha deficiencia fundamental. Se hai un home non práctico na vida é el. Como din na miña aldea, Dieste non sabía ajoyetar os zapatos.
Iso era cousa de Carmen Muñoz Manzano, que incluso por as noites soñaba cal tiña que ser o título do próximo libro de Rafael. Sí. Polo tanto, non me imagino a Dieste adoutrinando os rapaces novos no ano 58-59, donde? En Rianxo. Facendo papel que só soubo facer un home extraordinario, singular, no sentido etimolóxico, que se chamou Ramón Piñeiro, na súa cátedra non oficial de Xelmírez 15 cuarto en Santiago de Compostela. Polo tanto, o anticomunismo da xente de Galaxia, incluso dunha persoa de tanta inteligencia e de tanta sutileza como a do autor deste informe, que é Ramón Piñeiro, era tan grande que as árbores impedíanlle ver o bosque. E neste momento, cando entra en polémica Seoane con Piñeiro, polémica que eu publiquei, incluso os textos no meu libro sobre Seoane, As palabras no exilio, título que lle debo a Víctor Freixanes, que foi o editor. Nunha desas cartas dille a Piñeiro que aí estáis equivocados con nuestras filiaciones. En outro momento, máis concretamente, dixe: eu non teño máis carné co que ti tes, eu teño carné do Partido Galeguista. Por que crean a GUEA? Porque hai un momento en que, falando do Congreso de Emigración, dilla del Riego: estou tan farto de ir ás sesións da Comisión de Cultura no Centro Galego, estou tan farto dos abrairas, di el, porque, digamos, aí o máis representativo do pensamento galeguista conservador e fanáticamente anticomunista era Xosé Benito Abraira, que deixou de asistir a esas reunións, cousa que non lle gustou a del Riego, porque mentres ti estes aí, é o mesmo Rodolfo Prada. Bueno, realmente os abrairas non tiñan un gran caudal intelectual. O caudal intelectual estaba na tertulia do Tortoni e logo en Agüea. Agüea que xa se ten que constituir cando algúns dos nomes máis importantes do Tortoni marcharan. Lorenzo Varela vivía en Montevideo, nos Estados Unidos vivía Otero Espasandín e xa marchara tamén Rafael Dieste. Apenas ten xente, ora ten xente que é posterior, como el Ramón Valenzuela ou como o propio Alberto Vilanova, que non ten nada que ver co comunismo. Valenzuela ingresaría no Partido Comunista, na Federación de Sociedades Gallegas, no ano 62, e vence no ano 66 coa súa muller Maribí Villaverde para aquí, para España, concretamente para Madrid, non para Galicia. Eu teño, señora directora, 5 minutos ou así, porque queda logo para coloquio algo. Sí. Ao principio da miña disertación, que non foi moi afortunada, porque inda que fixen 3 versións de todo aquilo que eu fun acumulando na lectura deste riquísimo epistolario, en todo caso non fixen unha versión o suficientemente abreviada para resolver o meu problema aproximadamente nunha hora. Eu dixen, non sei se dixen ao principio, que é moi difícil encontrar nos epistolarios galegos, e hai moitos extraordinarios epistolarios maravillosos. Pensemos, por exemplo, nun ámbito bastante distinto, o epistolario Otero Pedrallo Filgueira Valverde, que prologou Ramón Villares. Ese é un epistolario de ouro, pero é de ouro o epistolario Ramón Otero Pedrallo Francisco Fernández del Riego. E é de ouro porque os interlocutores enténdense moi ben, porque Piñeiro ten epistolarios con moitas persoas e son importantes as cartas de Piñeiro, pero Piñeiro vai ao seu, é conceptual, é programático, é cartesiano. Sí. No caso de Otero Pedrallo e de Del Riego, que se levaban moitos anos, hai unha efusión entre eles e unha complicidade que non atende el Riego con ninguén,
e Otero Pedrallo con ninguén. Chega a facer confidencias, diría eu, semiamorosas. Otero Pedrallo con 80 anos a Del Riego, pero de ninguna maneira lle diría isto a Xaime Isla, e non digamos a Ramón Piñeiro, que é o definidor das esencias. Este epistolario suscitou, cando eu o vin, hai cousa dun ano, máis de 700 notas de Patricia Arias, que creo que vai engadir algunhas notas máis e tratar de descifrar algunhas palabras que son sempre tan difíciles dos manuscritos de Otero Pedrallo. Pero bueno, o meu prólogo, señor presidente da Academia, está escrito, por lo tanto agora está todo nas mans de Patricia. Por que é importante o epistolario, denme 5 ou 6 minutiños máis, que hoxe me convocou a min aquí? Bueno, é importante polo que eu intentei dicir, pero é importante polas características persoais dos correspondentes. Luís Seoane e Del Riego son todo o que dixen eu ao principio da miña disertación. Son irmáns, son amigos, están comprometidos na mesma causa, tiveron polo menos na República a mesma visión. É probable que nesta altura, a partir do 40 e tantos, tiña unha visión un pouco distinta, moito máis esquerdista, a de Seoane, pero o carné, o único carné que tivo durante toda a súa vida, e isto tenno dito varias veces en cartas moi importantes, Seoane, o único carné que tivo é o do Partido Galeguista. Seoane e Del Riego enténdense moi ben, aínda que Seoane é moi serio. Cartas rexoubeiras, cartas lúdicas, cartas informais, como hai, por exemplo, entre Otero Pedrallo, o patriarca, o símbolo, o icono, a icona, creo que se di en galego, sí, imitando o portugués. Sí. Pero en portugués poden dicilo, aquí non pode dicirse. Bueno, pois, as cartas entre o patriarca e o símbolo e un rapaz novo que se chama Del Riego son cartas entre dous cómplices, entre dous efusivos, entre dúas persoas que gozan bebendo, que gozan comendo, etcétera, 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 etcétera. Non hai epistolarios en que se dean estas características. Neste epistolario hai tal cúmulo de noticias, agora diríxome sobre todo aos biógrafos últimos de momento de Del Riego, que son Malores Villanueva e Ramón Nicolás. Hai tanta información para completar a biografía de Fernández del Riego, información referida, por exemplo, aos dous máis importantes libros de Del Riego, porque Del Riego, señoras e señores, se houbera que definilo, ninguén diría que foi un novelista, pese a que publicou unha novela, e sei que hoxe alguén vai falar de dúas novelas inéditas. Bueno, porque eu sei moito. Sí. Ninguén diría que é un creador literario, ninguén diría que é un ensaísta da categoría de Rof Carballo, Domingo García Sabel, Ramón Piñeiro ou Celestino Fernández de la Vega. Ninguén diría que é un articulista como Otero Pedrallo, pero o conxunto da actividade de Del Riego é fundamentalmente a dun activista. É un activista cultural. Para ser un gran activista cultural hai que ter compromiso, hai que ter cultura, hai que ter erudición e hai que ter pluma. Pero é probable que sexa moi difícil facer unha antoloxía de 90 ou 100 artigos verdadeiramente antolóxicos dos miles de artigos que publicou Del Riego, porque Del Riego era un activista. Del Riego estaba sinalando tal libro, tal evento, tal efeméride, etcétera, etcétera, etcétera. Estaba facendo activismo en América e activismo en Galicia. Quen lea cun mínimo de atención, así que estou terminando, o epistolario, decatarase que o un e o outro tamén son igualiños, cuspidiños
nunha dimensión. Os dous teñen desalentos que explicitan e que eu nunca vin no epistolario de Xaime Isla ou de Del Riego ou de Otero Pedrallo ou de Piñeiro ou de Otero Pedrallo. E chega un momento en que Del Riego di que está tan desalentado, tan triste, ten tan poucas recompensas, ano 52, casi acaba de crearse Galaxia, que está disposto a irse a Cuba, co seu título de abogado, onde ten uns parentes que poden axudarlle a valerse nos primeiros momentos. Probablemente é unha routada e para facerlle saber a Seoane que está nunha situación verdadeiramente difícil. Pero cartas destas hai máis de 10, de 12 ou de 14. Ten isto que nunca ninguén vería no definidor das esencias que foi Ramón Piñeiro. Pola parte de Seoane, Seoane tamén di en algunhas ocasións que se vai retirar aos seus predios particulares a facer pintura e grabado. Sin renegar de Galicia, pero que ali na emigración non é atendido e se é atendido non é entendido. As razóns do seu desalento son un pouco distintas das do desalento que ten na Galicia interior Fernández del Riego. E logo, o que si é certo é que inda que tardan en cruzárense cartas entre eles 10 anos, axiña Seoane se decata que o home que move o activismo cultural en Galicia é Del Riego. Que sería da cultura galega e tamén da que fixemos aquí? Que sería sin ti? Ti, neste sentido, és o home máis grande. E viceversa. Hai bastantes cartas en que Seoane lle di, Del Riego lle di o mesmo a Seoane. E iso que Del Riego, antes do ano 46, sabía pouco de Seoane. Antes do ano 46 e antes do ano 45, Arturo Cuadrado e Seoane, pero cando se fala deste binomio, o 90% ocupa o Seoane e o 10%, sendo xenerosos pola miña parte, Arturo Cuadrado. Cando lle di a Del Riego, vos chamadeslle mecenas a calquera, non sei por que lle chamades mecenas a don Manuel Puente, aínda non empezara a financiar a historia de Galiza. Os mecenas fomos Cuadrado e eu, que en 3 ou en 4 anos publicamos en 4 coleccións máis de 50 libros galegos. E é certo, eu digo no libro ese, titulado As palabras no exilio, que quen salvou o discurso literario en lingua galega foi realmente Seoane. Disto confesa no propio epistolario o propio Del Riego, disto Del Riego sabía moi pouco. Hai momentos en que Seoane, evidentemente, non está de acordo con Del Riego, nin con Piñeiro, nin con de Galaxia, sobre todo cando ven Baltar a Galicia e non os reciben. Non os recibe Piñeiro, porque Del Riego sí que os recibiu. Del Riego é o máis esquerdista, Del Riego é o máis mundano, Del Riego é o menos monolítico, é o menos monotemático, é o menos monogámico tamén. Sí, Del Riego é o máis aberto en todos os sentidos, no vital e no intelectual. Pois ben, Del Riego sabe moi ben que tivo que ser moi doloroso para Antonio Baltar que non o recibira Piñeiro, e trata de disculpar a Piñeiro como pode. Pero tamén é certo, e aquí volvemos, e con isto sí que termino, á grandeza dos dous correspondentes, especialmente neste caso concreto de Luis Seoane. Luis Seoane sabía moi ben que en todo caso, aínda que ele é crítico con Galaxia, aínda que el sabe que Galaxia, pensa el, que podería facer algo máis na liña do social realismo, que se foi o tema do debate epistolar que tivo con Piñeiro, pois Seoane sabe unha cousa, que Galaxia
Galaxia está dentro das forcas caudinas da censura franquista. Polo tanto, alá no Ministerio teñen o San Benito de que son máis ou menos separatistas. Se ademais empezan a emitir signos, aínda que sexan mínimos, de tipo social, poderían en Madrid no Ministerio tildalos de comunistas. Un editorial que xa tivo bastantes problemas por ser separatista. Con Aspas tería moitos máis problemas se ademais era comunista. É certo, sí que termino, no ano 65, un home moi intelixente, moi lúcido, un gran ensaísta valencián, chamado Joan Fuster. Escríbelle por primeira vez a Piñeiro, porque Piñeiro, por un propio, un estudante que estuda nunha das facultades da Universidade de Valencia, lévalle varios libros, números de Grial, etc. Leos. E queda realmente impresionado, pero queda tamén un pouco desconcertado, e dille en castelán: ¿no les falta a ustedes unas gotas de Carlos Marx y alguna visitación a mi tocayo Voltaire? Porque no creo yo que el hecho de nacer en un Finisterre atlántico los lleve a ustedes a ir siempre a la búsqueda del ente metafísico. Y perdone el exabrupto. Moitas gracias.